a sestina, non a sestina española, sino a sestina occitana, que a inventou un poeta que era Arnau Daniel, e que só fixo unha, que debeu quedar canso. E eu, como estou medio todo o que fixen 40 e tantas, aquí hai 39, porque hai 36 máis 3, que é o que ten o poema, cada sestina. E que ten de particular esta estrofa? Arnau Daniel era xogador de dados, e a sestina ten a mesma estrutura que un dado. Entonces é unha permutación matemática, na que hai seis palabras ou rima, sempre as mesmas 6 palabras, pero colocadas até agotar todas as posibilidades. O sea, primeiro, a última da primeira estrofa de 6 versos é a primeira da seguinte, e así continuamente, ata que se agotan todas as posibilidades. E ainda ao final ten unha contera en que van esas 6 palabras. Eu, para que ler o libro, e ainda non caera na conta, porque resulta que me pasou con un catedrático de literatura española que me dixo, eses poemas que vos pediron para unha revista, pero es que repites moito as mesmas palabras de eso trata, de explorar todas as posibilidades. Entón, a primeira, aparte de que está aquí con letras, puxena dado, lúa, copa, faro, casa, porta. Porta, dado, casa, lúa, faro, copa, e así toda. E incluso fixen outra innovación que foi que teño unha que se chama inversa, que puxen a palabra rima ao comezo de cada verso, de cada estrofa. Elisabet Bexó, por exemplo, fixo unha, Gil de Viana fixo unha, non me acordo que fixo, así outro moi parecido que fixo outras, e despois que fixo moitísimas foi un catalán, que era o que fixo os que sabedes catalán, que hace para a sestina, que era Joan Broso. Bueno, que rollo, non? Algún todo tamén en que atrás tamén fixo unha sestina. Algún todo que para min, sí. Tamén. É unha cousa moi divertida de facer, pero é complicado. Grandes amantes ou grandes detractores, porque non deixa de ser moi reiterativa, non? Pero nin son amante nin detractor. Foi un reto que me fixo un catedrático de Galego da Coruña, Pois un fortísimo aplauso para